O Sangoñedo acollerá 3 partidos esta xornada. O primeiro en xogar será o Chantada B, que o fará cun derbi ante o Palas o sábado ás 4:15. Os de Juan enfrontanse ao cuarto clasificado, dos cales só separan 2 puntos, polo que será un partido importante para chegarse aos postos alto da táboa. Os xogadores do B piden o apoio da afección. Palas, a verdade é que é un equipo que xa o ano pasado estivo peleando por ascender hasta o final. Descoñezo se teñen a mesma plantilla que o ano pasado, pero volven a estar arriba outra vez. De feito, creo que están cuartos, a 3 puntiños do segundo, porque está todo moi comprimido. É un equipo que, se nós non damos o noso mellor nivel, nos vai a pasar por encima. O sea, debemos estar moi concentrados, debemos intentar xogar ao fútbol e defender moi o balón parado, e penso que esa vai ser unha das bazas para poder ganarlles. Ademais, veñen de perder co penúltimo clasificado, como é o Guntín, foi unha das sorpresas da xornada, perderon un 3 no seu campo, e entonces pois virán tamén con ganas de conseguir aquí os 3 puntos. Así que nós intentaremos dar o máximo, a ver se anima a vir a xente, o Sangoñedo nos apoia e nos axuda, que penso que é fundamental, que é onde nos está costando máis sacar os puntos este ano, por esas ganas de agradalos tamén. Entonces, pois, a ver se somos capaces de conseguir os 3 puntos e ganar o derbi a Palas. O Chantada B contará con moitas baixas, xa que hai moitos xogadores que terán que xogar co primeiro equipo. E o noso equipo, pois, bueno, para eso se fai, non? Para que cantos máis compañeiros do B pois podan xogar no A moitísimo mellor. Coincide que non hai moitísimas baixas, creo que son 8, e entonces pois a maioría dos que veñen habitualmente con nós, que tamén son do B, que xogan con nós, pois van ter que ir con eles. Entonces vamos a ter pois a plantilla mermada, pero non por iso vai a ser unha excusa, porque os que salgamos estábamos preparados tamén para ganar o partido, estamos estrando ben pola semana, entón pois non vai a ser esa excusa. Intentaremos sacalo adiante, tanto no A como a nos no B. O primeiro equipo de SD xogará o domingo no Sangoñedo, será ás 4:15 contra o Dumbría, co cal van empatados a puntos. Disputamos un partido na casa onde nos estábamos mostrando como pues, un rival moi forte, e era pues, positivo para nós seguir sumando pues, puntos e bueno, pues, creando ou dando pues, a entender a todos os rivais que todos aqueles que quixesen pues, levarse algo do Sangoñedo pues, iban a ter que facer pues, un bo encontro, non? O certo é que este fin de semana pues, vamos a afrontar pues, unha situación pues, un pouco pues, estrana ou rara, porque non poderemos contar pues, con moita xente, ainda por encima recibimos pues, a un rival pues, máis ou menos sin alza, e que conta pues, con un potencial pues, importante. O partido será complexo e difícil, pero bueno, esperemos que a lo menos pues, se quede, se non poden ser 3, pues, un punto no Sangoñedo, e que recuperemos pues, boas sensacións de xogo, que especialmente pues, este último partido non foron boas. O que tamén xogará na casa será o Taboada, que se enfrontará na Medela o domingo ás 4:15 ao Xovelago. Será un partido moi disputado, xa que os dous equipos están empatados a puntos. Os de Emilio van de cuartos con 20, os mesmos que o Xovelago, que van de quinto na táboa. As cousas tamén están moi apretadas na cima da táboa en primeira autonómica. O Iberia, que é o terceiro, está a tan só un punto do Taboada, e os dous primeiros, Esqueirón e Sarriana, están empatados a 23 puntos, polo que o marxe de erro para non descolgarse do grupo que loitará polo ascenso é mínimo. Polo tanto, un gran partido que se vivirá na Medela. E xa para rematar, os cadetes de SD xogarán o domingo ás 11:15 no Sangoñedo contra o Pabellón B. Os chantadinos, xa clasificados para a seguinte fase, tentarán festexalo cun triunfo diante da súa afección.